busca por ahí. Como una cruz. Se puede dejar ahí.
Boas noites, o Grove! Benvidos ao maior espectáculo do mundo, o Festival de Comparsas do Grove! Este ano é unha edición especial porque é a primeira edición que vamos facer aquí no auditorio. E quero arrancar esta edición especial pedindo un fuerte aplauso a toda esa xente que hoxe pola mañán levantouse non ir para non ir a traballar, senón ás 4:30, ás 5 da mañán, para ir coller entradas para vir aquí. En hora e media agotaste desas entradas. Sí, señor. Vese que había ganas de carnaval, Así que vamos a facer un reconto rápido, así a ver se estamos todos, comenzamos, a ver se non se nos quedou nadie polo camiño. 500 e pico, pero bueno, vexo que está aquí Noemí, concelleira de Cultura, e José, alcalde do Grove, o sea que estamos todos. Podemos arrancar este carnaval de comparsas do 2023. Que, por certo, auditorio sí, pero a min estou deixando de fumar. Costoume chegar aquí, casi teño que parar polo camiño. Seguro que máis de un tuvo que parar, pedir, roubar, quen sabe, coller oxígeno no monte, no centro de salud, porque xa sabedes que aquí no Grove médicos, ahora mismo tampouco é que teñamos moitos. É como a Guardia Civil, hai que ir do Vao pa lá. Quero aproveitar que falo da sanidade para dar a noraboa ao pueblo do Grove, porque vai facer mañán unha semana. Moitos mecos e moitas mecas estuvestedes na manifestación de Santiago de Compostela reivindicando o que temos que ter, unha sanidade pública digna e de calidade. E nós somos un pueblo de primeira e necesitamos médicos e pediatras de primeira, o sea que un fuerte aplauso para toda esa xente que foste desa manifestación. E que unha cousa non quita outra, Os que hoxe teñan que ir ao centro de salud van ver as comparsas desde Pontevedra. Pero non hai problema, no Grove temos solucións para todo e hoxe está todo o Grove retransmitindo en riguroso directo esta gala de comparsas. Entonces vou mandar un saludo a toda esa xente, vou aproveitar, mamá, estou aquí no auditorio, non me busques esta noite, para mandar un saludo a toda esa xente que está nas súas casas, que está nos bares, que está nas rúas e tamén que está no pabellón vello, donde se facían antes as comparsas. E dixo de vello, sabes por qué? Porque aquí no Grove somos diferentes, vamos a chamarlo así. Jústanos ter dúas cousas de todo, non? O sea, temos clubs deportivos, 2 de cada. Incluso ahora mismo, si me apuro, temos 4 de fútbol, O sea, que non hai un equipo en Compostela en primeira división e nos no Grove temos 4 en preferente. Temos campos de fútbol, 2, pabellóns, 2, piscinas, ningunha. Temos tamén 2 concellos, o Novo e o Vello. Compañeiros, veciños, non sijamos por aí, porque co que nos costou ter un auditorio como este, imaginaros ter que manter 2. Que, por certo, que falo do auditorio, eu viña para aquí para presentar e viñame fijando, me imagino que todos o faríades, non ten nome. E viña mirando os edificios que tiñamos ao lado e decía campo de fútbol, Monte da Vila. Pabellón, Monte da Vila. E máis, Casa do Mar do Monte da Vila. O IES, o instituto no que moitos estudiamos, do Monte da Vila. E axudádeme, porque a guardería quero que ora é un centro de día que non sabedes como é. Do Monte da Vila tamén. O sea, que a ver se veciños e veciñas po auditorio estamos un pouquiño máis creativos, non? E non que sea así. Que por fin, hoxe, despois de 2 anos duros, 2 anos de pandemia, que non hubo comparsas, pero que si hubo carnaval, por fin podemos vir aquí disfrutar deste entroido meco e a que non sabedes onde vamos a hacer, non? No auditorio do Monte da Vila, carallo, que somos do Grove. Vou acabar, xa acabou este speech así de inauguración, e vou vos contar un poquinho como vai funcionar isto, vale? Hoxe acompañaránnos aquí 10 comparsas
10 comparsas que teñen un total de 25 minutos máis ou menos, entre que salen, tocan, 25 minutos de espectáculo, 25 minutos de música, 25 minutos de show, de letras, de disfraces, de todo, porque no Grove temos de lo bueno, lo mejor. E por este escenario van pasar as mellores comparsas. Así que este ano unha particularidade pequeniña, os que estabades acostumbrados a ir ao pabellón o vello, sabíades que había entre comparsa e comparsa, había vídeos. Este ano non hai vídeos, vou a estar eu. Sei que chamaron a Veiga, pero a última vez creo que non vos saliu moi ben. E dixéronme, Víctor, presentas ti. E yo, como la Belén Esteban, les dije, yo, por mi pueblo, mato. E ahora sí, xa non vos rompo máis a cabeza. Estades cómodos, ahora non estamos nas sillas esas que tiña o pabellón, que había xente que levaba cartóns para poñer no cu. Coidado, Hoxe tedes sillóns color mostaza, terciopelo maravilloso. Así que vos parece se damos un fuerte aplauso para dar por inaugurado este Festival de Comparsas do Grove do 2023? Hoxe, xa os vexo que están aquí preparados, van romper o hielo, inauguran esta edición entre 48 e 50, porque vou vos dicir a verdade, pregunteille a varios directores de comparsa, todos eles consagrados, e ningún me supo dicir unha fecha exacta. Todos me decían 48, 49, o mellor 50. E dixen, bueno, vou a coller esa incertidumbre porque me sirve para presentar esta comparsa que ven agora, porque eles tampouco teñen moi claro cantos anos teñen. Decíamos o director, entre 8 ou entre 10. O sea, así que xa aproveitei esa coyuntura para presentalos. Pero que sí que teñen claro é que son 15 homes. Bueno, en realidad son 14 máis 1. Como din eles, un grupo de amigos que ven divertirse e como en cada boa festa gallega, en cada bo entroido e en cada boa comida, nunca pode faltar na nosa mesa os da Caldeirada!
Esta primeira comparsa que abriu o carnaval espectacular, os da Caldeirada. Entre comparsa e comparsa vamos ir tendo por aquí diferentes protagonistas das diferentes comparsas que van a pasar, porque así vamos facendo tempo mentras as outras comparsas se van preparando por detrás de nós. Nesta ocasión temos aquí a Barreiro. Señor Barreiro, tome usted o seu micro. Buenas noches. Vas falar comigo, vasme contar, porque novo non eres. Non me vas a mentir. 20 anos non tes. Xa tes... 73. Por eso, entonces tú tes que ver máis de un carnaval. Seguramente chegastes a estar nos do Marino. Levo 60 anos nas comparsas. E que se sinte... Desde 12 anos que empecé traballando nas comparsas. E contame a min, e contanos a todos. E que se sinte, por fin, estar nas comparsas no Auditorio do Grove? Un auditorio, bueno, hai nos mellor que ese tamén, Arre, carallo. Non me tires todo por tierra así na primeira pregunta. Pues hai nos mellores. Tamén os habrá peores, dixo eu, non? Peores poucos vin, Bueno. Os que recorrín todos eran bons. Vale, non vamos a entrar neso. Además non eran costa arriba. Ai, eso, aí vou che dar a razón. Contanos, porque senón vamos nos meter en jardines e mellor vamos a manternos. É a primeira comparsa, é o primeiro ano que estamos no auditorio con toda esta xente. Vamos a ir pouquinho a pouco. Contame, nestes 60 anos que levas vivindo as comparsas, como evolucionaron aquí no Grove? De maravilla sempre. Sempre de maravilla. A mí sempre me gustaron os carnavales. Que ten o carnaval aquí no Grove, que ten ese non sei que... É unha visión, unha moral máis que temos entre todos. Unha moral en que sentido? Porque aquí En que sentido que chega os carnavales e 15 días que anda todo o mundo xa aljareado, entendes? Me imagino. Imagínate que hoxe ás 5:30 había xente facendo cola aí no pabellón e en hora media acabaron as entradas do auditorio. Mira, pai. Algo faremos aquí. É de tarde queixar, ainda. Eu? Arre, carallo. Eu non, Eu tampouco. Vos abriste de lo carnaval, carallo. Eso ten en conta. O mellor eu tamén paso a historia por ser o primeiro presentador no auditorio do Grove, pero vos podes ser a primeira comparsa que inaugurou o auditorio do Grove. O sea, eso tamén ten que... Eso ten lo que levar. Queres marchar xa cos teus, non? Non, eu teño prisa. Quedas aquí comigo. Falta quedo, non Hai que facer tempo mentre estes rapaces non acaban e non están listos, hai que facer tempo. Podesme contar o que queiras, Sempre 5 finados Niño Caneda. Xa choveu, Sempre 5 Pepa Castaneja. Sempre 5 Cholo Coancho. Xa levas uns cuantos. 5 finados Niño Ramiro Cortador. Xa, que che queda? Este ano estás cos da Caldeirada. Ainda me quedan 4 aí. Unha pregunta. Quedan os goroveiros. Vale. Quedan os da fame. Mira, unha pregunta. E quedan os amigos do carnaval, que eran os meus amigos. Vale. Un fuerte aplauso para Barreiro, por favor. Unha pregunta. Cando colja un as botas no carnaval? Ou é carnaval para sempre? E o meu carnaval é hasta que morra. Hasta que morra, eso sí que... Cando morra ainda hai de facer unha festa lá. Eso sí que un comparseiro. Bueno, vamos a esperar a ver si esta comparsa que está por aquí detrás xa están preparados. Pois están, vamos, a mañana é outro día. Nada, podes ir indo, podo quedar eu con este público tan entregado. Deixoche que vayas disfrutar dunha cerveza que ben janada está. Non quero cerveza de boca. Non bebes alcohol, eso é bo. Faz ben. É unha mulatiño así. Vou pedir outro fuerte aplauso para Barreiro que se nos vai. Vou preguntar por aquí atrás como vades. Ainda vos falta. Contame, que se che quedou atrás. Podes seguir falando comigo se queres, que aquí ainda lles queda. Espera. A ver, contame. Vou a botar a mitad dunha canción que hai 30 anos, por lo menos. Adelante, por favor, non che vou a roubar protagonismo. Vos estades cando queirades, o sea, faltaba ok. Barreiro, non, teño que... Espera, non fai palteira moi longe, non fai palteira moi longe, que a calquer hora do día. Teño que deixar que mira que esta xente... Besados enamorados, a porta da frutería. Vale, fantástico. Barreiro, un aplauso para Barreiro. Por favor, un aplauso para Barreiro. Moitísimas gracias. Bueno, despois de Barreiro, creo que xa está todo. Podemos marchar para casa todos, que xa está o carnaval feito. Bueno, esta comparsa que está aquí detrás miña levan 4 anos e xa son uns históricos. Ben é certo que todos eles veñen de diferentes formacións previas e que todos están vinculados ao Entroido Meco desde fai moitísimo tempo.
É unha comparsa de 32 homes e todos guapos como soles. Palabras do director, non é cousa miña. Na última edición, na 2020, lograron o segundo puesto na crítica e teñen unha puesta en escena que nos bares do Grove sempre piden que repitan os de sempre!
flipou. Nin un mensaxe de WhatsApp lle mandou. Nin a gasolinera de Meloxo lle deixou. Que cabrón, o bono que o botou. Cando chegou foi de moderado como era Rajoy. En Madrid vante a comer as gaivotas, por favor.
Acabamos de ver os de sempre en os mellores bares. Fuertísimo aplauso para esta xente que xa abandona e queda con nós o seu director, Xirri. Micro para ti, mentras vai entrando así gente comparsa. Decía na vosa presentación que xa sodes uns históricos e que vides de diferentes comparsas. Contanos, cal é a vosa historia co carnaval meco? Porque eu, desde que te conozco, sempre estuvestes vinculado ao carnaval. Sí, a ver, eu personalmente eu empecín de chavaliño con 10 anos ou 11, primeiro nos Garoulos uns anos, e por, bueno, fixamos os güeros, 12 ou 13 anos, depois caramuxos afogados pola meixa japónica, que foi un bajeo, e agora, bueno, os de sempre, pois, cos amigos de sempre, por eso o nome un pouco ese, non? Contanos, levas tantos anos no carnaval que, desde que eras un miniño, vistes pasar o carnaval por diferentes etapas. O igual ti non estuvestes no Marino, pero sí que estás vivindo ese cambio do pabellón aquí ao auditorio. Que ves ti? Que aspectos positivos ves de estar neste auditorio, por encima, cheo de xente? Claro, a ver, todos son cousas positivas, o único que, pois, home, si coopera máis xente, ainda molaba máis. Decías eso, que estuvetes en diferentes comparsas, teu tío, tu irmán, con parceiros. Contanos a todos os que estamos aquí. O carnaval do Grove levase na sangre? Sí, vamos a ver, uns pesan máis pronto, outros máis tarde, pero é algo que, claro, é cultura de aquí, non? Aquí, cando eres pequeno, pois vas vendo, tal, a uns gusta lle solo disfrazarse, outro vir na comparsa, pero o carnaval aquí é o máximo. 2 anos de pandemia, 2 anos con carnaval sí, pero sin comparsas. Como levastedes vos que sodes comparseiros? Bueno, foi duro, non? Normal que sempre estamos esperando a ver se acaban as restriccións, a ver se podemos... Pero bueno, con un poquinho de cabeciña había que esperar un pouco máis porque se non iba a ser un carnaval descafeinado. Mereceu a pena? Mereceu moita pena. Quero facerlle un recuerdo especial a Elba, que nos deixou. E tamén a Paterí, que son uns históricos e esa xente tamén nos aprendeu a vivir as cousas da maneira que vivimos. Gracias a todos e suerte a todas as comparsas e a estes que os teño diante, pois díjovolo en persona. Moita suerte, vale? Xirri, moitísimas gracias. Que bonito é o carnaval, non? O sea, aquí no Grove estuvemos 2 anos sin el e parecía, bueno, xa dixo, non sin carnaval, que o carnaval aquí no Grove non se perdeu. Estuvemos dous anos sin comparsas e parece que ahora estou vendo este auditorio, vexo algún sitio vacío, pero bueno, non pasa nada, non pasa nada. Sabemos que as entradas agotaronse en hora e media, o sea que vendidas están, José, non te preocupes. Nada, xa temos por aquí esta comparsa, espero a ver se me fai un gesto, director, antes de presentalos. Como estades a pasar? Contádeme. Ben, o sea, había ganas de carnaval ou non había ganas de carnaval? Ben, vamos, o sea, que senta que estas comparsas sintan o calor do Grove, que a ver, estamos a presumir de Entroido Meco e non se escoita aí ni un barullo, ni nada, estades todos pendientes. Debe ser que estamos no auditorio e non pode estar nin comendo, nin bebendo, tedes que estar pendientes de nós e caladiños, así da justo. Por esta banda estamos todos ok? Sí? Damos para adelante. Pois esta comparsa eu penso que non necesita nin presentación, porque mira, teñen 3 anos, xa teñen un palmarés que xa quixéramos os do Celta, Coidado, porque en 3 anos levan 2 segundos e un primeiro. Ahora mismo están aquí defendendo a bandeira que ganaron no 2020. Son 56 integrantes, mitad homes e mitad mulleres. E tede por seguro que veñen aquí ao auditorio dar moita guerra, porque sempre teñen gana de Leria!
cosa nunca vista. Unha guerra, unha pandemia, un volcán que se desperta, e nin os máis vellos miran, panorama sin ouviña, xa se cansou de tanto show. Comparsa non, son director. Ali a xente maior, ten o que necesita pa xogar dominó. Inda estamos pupitres e pa hora do sincrón, xa tocan o timbre o patio pa xogar, columpios tobogáns, que se tiren de aí, porque peligro non hai, nada van a sufrir, non van romper os dentes, pero sempre que os deixen no vasiño antes de subir. Isabel, que pode irse tranquila, que a despedir un ben, aunque iba nun Rolls Royce, faltou algo de glamour, pois non deron convencido, vai irle Javi coa cruz, 15 días de excursión, aguantouselle moi ben, despois vi que non é boa a conserva de Isabel. A falta de aparcamiento, estes patinetes son che un bo invento, pero van que teñen un defecto, non sei por que carallo fanos tan estreitos, son de verdad un sufrimiento, o son de su adelantamiento, vai tan apretado escroto, por ser un juego diante do outro. Por eso vou a volver a andar en bicicleta, que xa teño morada toda merienda. Cada vez que chego a casa, que vou mirala desde casi, siempre encontro un ramito de violeta.
sabía que en Hortos vive Risto Mejide e anda despechado. Con razón, fixo unha escabechina fritando na reunión. Poñía xente brava, con collóns, decíamos de mecos este daba o patrón. A calle de Xanre está lista nun mes, dixo el, fai un mes, no falta venino, si que pode ser, nese calendario nun mes 86, mira nesa calle que vas a decir, que Luis vive ali, que como te pases balón de coín, o se chupa gaita. Ali é un caos, circular, por Hortos ou non de Lora, tes que escapar, panes polo paseo, pa temblar, ahora por non de lo aprendes a perrear. Entendiéndolo, veterinarios temos tres con solución. A un niño no, ni un pediatra en todo pueblo. Van a ir a peor, os destino a Tauro, León, Cáncer, Sagitario, Piscis, Géminis, Acuario, Virgo, Capricornio, Libra o Escorpión. Todos sin otro, que pa urgencias Montecelo. Eu quixera entender a sanidade que mal está para que un home hasta prefiera coller cita con homes. Que unha cita coa Pedroche, pois é así, xa ves, que no hospital a citar algunhas pruebas tardan tanto que hai xente que xa pensa deixalas en herencia, fíjate ti.
que me mata, tamén pa subir o Vitorio. Este alcalde quere mandar os vellos po tanatorio. O primeiro que se atopa, a torreta dos vigilantes. Veñen os de fora, pensan que fixemos aquí unha cárcel. E cando entramos dentro mima un auditorio espectacular. Ante o falso techo, cando carallo van a acabar. En a última noveda, butacas que se poden girar. Cando fai alcalde, daslle a volta e durmes a plan. Vacilar os teus paisanos, eso é cousa das comparsas. Pero o día que inauguraron outro burlón se das chatas. Quero ser masaconas, ai Javi o que che falta. Di Marta que pa clavar vas a trancas y barrancas. Andar de malas lenguas, temos moita competencia. Hasta Shakira se nos meteu a comparseira. O campechano vivo, este país non che ten solución. Si tanta xente ainda se xunta, aplaudir a un ladrón. Tengo, tiña, todo preparado, casa, barco, pero tuvo un fallo. Un home como Borbón non anda con carallos. Un home como Borbón viña buscando un putitú. Banquillas putitú. Hombres y mujeres sufre igual que si o clavaras na cruz. Porque Juanita e Ulises con muletas e rieses quince seguramente quizás pinchen las cadenas con Fillo Felipe. Que Leticia é jodida e ten cara triste. Non creo que máis dunha vez o mes de salpique. E no fondo Juan Borbón é do tipo de Bárbara Fixo solo por un amigo. Ángel Cristo montadiño nun león tantas horas, mientras Juan para axudarlle montaba a leona. Elmo tiña todo preparado, casa, barco, un home como Borbón viña buscando un puntitú. Todo eso que escribe Hugo do Caballo parecería unha postal de Navidad. Non nos fan nin puto caso, protestando en Santiago, siguen desahuciando a Casa do Mar. A ver si nos damos conta que a pancarta que funciona é a que metes no sobre pa votar.
Acabamos de ver que si calidades os de Jana de Leria, tiñades Jana de Leria, 2 anos sin carnaval, Gonzalo, tiñades... Ai, vamos, sí, señor. Podemos saber que pon? Podemos saber que pon? No, hai un calendario, nada, non nos vamos a meter en jardines. Vamos a esperar que vayan evacuando así un pouco, vai quedar aquí comigo Gonzalo Campos, vamos a esperar que vayan evacuando e así vamos facendo tempo, que che parece? E vamos facendo tempo falando, mira, vou encender o micro, vamos a ir empezando por eso. Hola. Non te queixarás, é un auditorio inteiro para ti. Sí, xa tiñamos ganas de no Grove cantar nun sitio como cantamos cando vamos por aí afora. É unha pena o aforo, non? Pero bueno, hai que ir adaptándose, é o que temos, pero penso que a calidade de sonido é o espectáculo que merece a pena. Queda claro. Xa de que nos estás dicindo iso de... Vas quedar comigo un rato aquí, non teñas moita presa, que ainda teño Non teño que presa. así gente comparsa. Ahora xa cantastes, no, ahora xa quitastes ahora esta mañán nos bares. Estamos senados, os meniños lavados, está todo listo. Ai, que maravilla, así dá justo, jova. Despois, pois bares. Pero bueno, en fin, que nos desviamos do tema, que che decía, 2 anos de pandemia, volvedes ao auditorio. Como son eses cambios? Decías que un auditorio que era necesario, pero como se vive ahora debutar no auditorio? Home, vívese ben, xe che dicía, nos cando vamos a Pontevedra, Villa García, cantamos nun sitio destes, a xente responde de outra maneira tamén, porque escoítate perfectamente, involúcrase máis, é como máis cercano. O pabellón tamén tiña a ventaxa do aforo, que cabía máis espectáculo por decorados e todo, pero penso que a calidade de sonido é estar nun sitio tan cómodo como este que penso que merece a pena. Anque, bueno, aquí no Grove xa sabedes que todo ao revés. No pabellón tiñamos telón, nun auditorio non hai telón. O mellor aquí se está Caneda, hai un médico, na Casa do Mar non hai ningún. Aquí no Grove todo ao revés. Non te me vayas, eu teño micro, non te preocupes, iba a che decir, pero despisteime este co do telón. No, que ti levas xa, o sea, non podo pasar por alto, ahora estás con Jana de Leria, pero Gonzalo aquí donde o temos, se non me equivoco, desde ser dos directores de comparsa que máis bandeiras ten, 17, dixestes outro día. Como se consiguen tantas bandeiras? Como se mantén a ilusión tantos anos? Eso é moi complicado porque... Se pode revelar ou non? Creo que non hai moito que revelar. O secreto non hai outro que traballo, algo de talento e estar todos os anos aí, con ilusión, porque sin ilusión non far nada, claro. Está claro. Espera que se nos botou unha... Podemos parar con la pelota, un segundo que estamos escoitando a Gonzalo, ahora podemos seguir, ahora veñen esa xente comparsa e podemos movelo a pelota para onde queramos, voulle preguntar, xa despedimos, 2 anos sin comparsas, 2 anos facendo letras ou 2 anos que estes facendo estes 2 últimos anos? Non, letras non se poden facer en 2 anos, as letras hai nas que facer uns meses antes de... Poden pasar cousas hasta a última semana, non? Está demostrado. Entonces podes ter algunha idea, pero as letras fanse nos últimos meses. Bueno, Gonzalo, eu penso que todavía están acabando de colocar aquí a xente comparsa, a verdad que... nada, o sea, aquí non hai respeto por nada, non hai respeto. Veñen estes de fora... Nada, iba a presentarlos ben, volto ao pueblo como calcetín. Iba a presentarlos ben, non se dan colocado, Gonzalo, si que non che roubamos máis tempo. Un fuerte aplauso para Gonzalo, fuerte aplauso para Jana de Leria. Eu cando me decían, vou decir de verdade, cando me decían, Víctor, non te preocupes que entre comparsa e comparsa 5 minutos como muchísimo. E xa verás, valo ter fácil, faz unha pregunta ao entrevistado e antes de que te des conta xa está lista a outra comparsa. E parece ser que non vai ser así, entonces vamos a ter que rellenar así tempo e tempo e tempo, podemos falar... Bueno... Esto es una maravilla, o sea, aquí non se respeta ni al presentar. Mira, vou facer unha cousa. Vou presentar esta comparsa, se están listos, ben, e se non, sabedes que? Que vos jodedes. Estades preparados ou non estades preparados? Porque aquí non se respeta ni al presentador. Decirme, por favor, estamos listos ou non? Necesito un ok. Un minutiño, bueno. Ay, Dios, o que me toca, Pa que che diría que sí, José? Pa que che diría eu que sí? Co ben que estaba en unha casa, ahora vendo as comparsas. Por certo, vamos mandar un recordo, un saludo a toda esa xente que nos está a seguir a través de todo Grove. Vuelvo a decir, mamá, hola, non me esperes levantada, porque creo que isto vai a acabar tarde, porque como sigamos así, coidado, non hai unha que nos respete nin a nós nin o tempo. A ver, estamos listos? Sabedes que o tempo conta. Eu vou vos presentar
porque idvos poñendo en posición, hostia, traedes barra e todo, así me gusta, estas son comparsas das de verdad, tedes? Perfecto. Bueno, vou presentar a esta xente que se vaya colocando os músicos. Busco un músico por aí que me diga que sí, que está. Temos un ok. Vale, non temos ok, temos que seguir dándolle voltas. Si deixaran de facelo parvo, non? Se puxeran a fallar, pero bueno. Ahora, cando os presentes, xa diremos algo deles. Son bons rapaces, A min caínme ben a maioría deles. Pero bueno, non quero decir nada, que estou jurado aquí así cerca. Así que darme un ok cando queiramos. Chicos, ¿estamos? Vale, perfecto. Eu tardo un minuto en presentar esta comparsa que leva xa desde o 2014. Están a puntiño de facer unha década prodigiosa. Son sempre os eternos favoritos. E xa saben, coidado, que xa saben o que é ter o título en varias ocasións a mellor crítica. É unha desas formacións, dito por eles, non está dito por min, que as súas letras, contame Manolo, contame. Sí, veña, vale. É unha formación que di que as súas letras falan do que se escoita nos bares e na fábrica. Eu do dos bares dou fe. Agora, baixar o lombo, nos vin baixar o lombo na vida. Son 26 homes, feitos e dereitos. Que si ves, bueno, de dereitos, eso despois discutímolo. Feitos e dereitos, que si ves unha obra na calle, que aquí no Grove ahora mismo temos máis de unha, acordades vos deles. Que si no Bran, cando non hai sitio para acordar, tamén te acordas deles. Así que vamos a recibir con un calurosísimo aplauso os Arrombados.
que xa empeza o tour polas calles. Sorprendeunos que aquí a xente é moi amable. Deixamos coches todos en fila encima da acera, pa que os peatóns teñan para andar toda a carretera. A lo coge GPS leva peor burros parillentos, e non sei por que mandamento aporta alumbramiento. Pues dime cuál es el casco histórico de este pueblo, e o casco azul que ten na cabeza algún don perro. Que a Xunta non nos fai nin puto caso, o noso Guille vai traer máis sanitarios pa loco seu, papá, papá, papá. Hai que ir a casa do mar a poñer un bate roca, un lavabo e un orinar. Papá, papá, papá. Igual a calle do Marino, que como están as obras, si vas cun carrillo, parece que están nas pruebas de humor amarillo, e do piso a terra de Porto, os vecinos están que trinan, por eso montaron en menos unha escalechina, e has ganado cuñado, vacilan a Cotovelo, por poder darlle unha lata, de mexillón se escabechón. Sempre quiere ter a razón, si lle replican, fai ñe, normales que hay en los dedos, por ellos repasar los coches, falle, parece que están los saltamontes, voy alcalde a probar, montado los coches de línea, y acabaron todos dentro, cantando tema de Shakira, claramente, o autobús no gira, chacho, no informa a policía, claramente poña bomba de achique, que si chove vaya a pensar y que no hay otro alcalde como tú, alcalde como tú, alcalde como tú, alcalde como tú. Los adornotas se lleven, antes era la Real de Tánger, ahora es la de Marrakech. Y en la carpa del amor pasa algo muy extraño, todo mundo mollo churros sin selfitear. Que si pensas que ali a cocheira más no voy a pujar, e a moqueta que hay no chan, y en la carpa del amor o alcalde a controlar, que se cumpliese horario con puntualidad.
de festa, pero eran así. Manala, competition in around, please. Este ano toca ir votar, pa lista buscan xente os candidatos, non van a chamar os arrombados, porque se non quedan cuartos, e non vende escolleron a Leiva, foi unha decisión inteligente, porque si lle sale mal, que no votan indios se da mala hostia, de las muelas hasta que revente. En la casa que ya recibe órdenes, contacto, cambio de calle, todo partido fallecista no se clarea, que antes cando collía o camiño da cofradía iba pa esquerda, e ahora parece que tira pa dereita, e a corporer están siempre juntando, os chollos cando están listos, e di que comes, pero non mide que ano. Está feito unha porquería, lo que yo no sabemos nada, y os niños sin guardería, comprobar conchas, presa dentro todo día, porque necesita un milagro en mayo, a no perder a mayoría. Empezou a pandemia, van a la casi 3 anos, nos queda un tempo a furela, gastar o papel do baño, en estas crisis tan grandes, os genios sempre aparecen, como a Lurvin que fixo, mascarillas con sostenes. Na primeira hora, con Maitu Esperanza, con Baldomero, o Tinto as ajachadas, en Pincho tiña, lentejas al soplete, pa darlle ferros clientes. Tamén saliron os antivacunas, como a Miguel Bosé, que non puxo ninguna, porque a él non lle gustan os pinchazos. En un cuarto oscuro déixase pinchar por todos lados.
temos que marchar. Solo hai tempo pa outra excursión, a de ir aos bares a cantar. Acábase a vacación, os turistas temos que marchar, si non nos vemos por lograr. Vémonos en carnaval, os arrombados volverán. Os voy a preguntar yo cuando estéis. Vamos, que tenemos que ir a comprar un litro de verano. Venga, que tenemos que hacer un chiringuito. Pichi. Bueno, o auditorio, Pichi, por favor, non te me vayas moi lonxe, que sabes que tes que quedar aquí, que este é un requisito que lles pedimos a todas as comparsas para cubrir este espacio que ven os arrombados, non? O sea, deixaron o escenario, eu estou vendo aquí, mañá o que teña para vir pasar o que sea, que vai ter traballiño, Compañeiro. Que tal, amigo? Moi ben, aquí me ves. Xa lle dixen a miña nai, hoxe non me esperes desperta. Toma. Tes que pasar por aquí. Sáfate. Decía na vosa presentación que os arrombados tedes unhas críticas normalmente que son bastante ácidas. Este ano estuvestedes 2 anos sin comparsas. Que fixestedes? Tedes un caixón cheo de letras? Que pasa con todo eso? Que pasou estes 2 anos? Costou traballo porque casi non chegamos e ao final houve que quitar letra. 2 anos seguidos, ao final... Dalle, dixías sin dormir e ao final houve que... Hostia, isto xa non entra. Onde vas? 20 minutos? Ai, me cago en Dios. Eu penso nese grupo de WhatsApp que... Mira que idea de puta madre. Perdón por los tacos, pero bueno. Xa estamos fora do horario infantil, creo. Creo que sí, non? Sí, E ahora aparte sí. cos arrombados sempre que hai que ir aí xa, Este ano no auditorio. Por fin, Como son este auditorio. pabellón? Como son este pabellón? Cales dirías ti que son esas melloras que todas as comparsas podedes atopar aparte esta calidez, non estar con frío, non estar con ruido, este público entregado? Cales son esas melloras que notades? Home, hai moitas melloras, non? A instalación xa se ve o que hai, está ben. Os cartos valeunos, non vamos entrar en detalles. É un lujo, pois, xente que non nos dedicamos á música, ni moito menos poder estar en este tipo de sitios, non? Como cando vamos a Pontevedra, ou Villajarcía, ou, bueno, en fin. Isto está cojonudamente. Non vos vexo a nadie, pero... Hola, mamá, si estás por aí. Podes dirigirte, que está seguíndonos en directo, está seguíndonos todo Grove, o sea, podes mandar un mensaje a toda esa xente que está seguíndonos, insisto, desde as casas, desde os bares, desde as terrazas. Hai pantallas máis grandes nos teléfonos móviles que no pabellón. Vina hoxe e digo, ai, me cago na virgen. O meu teléfono móvil reproduce a... Bueno, Ya sabes que un las saludo a tecnologías... todos de todo Grove e do pabellón. Ya sabes que las tecnologías... Bueno, Óscar, Pichi, ¿Qué pasó? a min recórdame esta camiseta... Ah, que? A ver, ti vas toda a semana disfrazado así, e hoxe vésteme así. E hoxe veño como un pincel. Toda a semana de flores. Nada. Como un me pincel. engañaste. Nada, xa Podes vir sabías. con nos cando queires, xa sabes. No, vamos a hablar de esas cosas. Óscar, un fuertísimo aplauso para os arrombados. Nos vamos a Gracias quedar a todos. aquí. Por cierto, moita suerte.
Vámonos quedar aquí mientras entra a siguiente comparsa, van colocando flores. Vou aproveitar porque mientras se van colocando, non sei se me parece así, pero bueno, vou baixar preguntar porque creo que ainda vai para un rato, non? Mais menos decide, non, estades listas? Oh, maravilloso. Todavía non vou gastar a carta de baixar a xunto de vos a preguntarvos como está indo este carnaval. Así que, nada, pois esperamos a que... Pero podedesmo decir desde aí, vamos ben, o sea, vamos xa coa quinta comparsa ou coa cuarta comparsa. Estádelo pasando ben, non tedes o cufrío, estades contentos ou non? A ver, que se escoito o auditorio do Jorobe, oh! Máis fuerte, a ver, que estamos en carnaval. Bien, aí. Entonces, chicas, me dais ok? No, deixadesme baixar o sea, baixo a platea ou non baixo a platea. En fin... nada, 2 anos sin carnaval, sin comparsas. Foron duros, sei que aquí intentáronse facer cousas porque no Jorobe outra cousa non, pero iniciativas temos a cajar, o sea, madre mía. E o carnaval é algo que se non lo tocan é como... A min non me deixa de sorprender eso de que hoxe, nora e media, eu mirei imágenes en todo o Grove, de que ás 4 da mañán xa había xente facendo cola, o sea, de verdad, e non eran xente que viña de festa, coidado, era xente que estaba levantándose a propósito. Teño un amigo que vive cerca do pabellón e hoxe pola mañán, cando me dicía, Víctor, que Dios te coja confesado en el auditorio, e dicíame, eu abrí a ventana ás 4 e media e había xente. E xa mirei que un pouquiño despois, xa en todo o Grove, xa estaban colgando imágenes, eso, de xente facendo cola. E viñen pola mañán aquí ás 11, xa levaban unha hora, estaban vapiques de venderse, e todavía había cola, o sea que como somos no Jorobe no carnaval, non? Eu penso que merecemos un aplauso grandísimo porque amamos o carnaval neste pueblo. Tengo el beneplácito desta formación que está a miña espalda. Dasme o beneplácito para presentarvos, señora directora. Cando vostede queira. Perfecto, pois esta comparsa, vou vos contar, é unha comparsa que leva desde 1994 dando guerra, Se non me equivoco, debe de ser dunha das comparsas a día de hoxe que máis anos en activo leva. Ademais de ser a primeira formación exclusiva de mulleres. En no seu palmarés, coidado que non é broma, contan xa con 3 bandeiras. E na última edición acabaron terceiras, ese número, o 3, que son o mismo número de generacións, 3 generacións podemos atopar aquí detrás miña. Podemos atopar nais, fillas e abuelas. Coidado que isto hai xente que se criou dentro desta formación. Así que, pídovos que nos preparemos para recibir no auditorio a 90 bichasas de raza loba cun fuerte aplauso pas máis plus.
así pasó o carnaval. Que tal cantaron as chicas? Rosalía. A de Rosalía, colla aí. Nada, vamos ahora, mentras ven así gente comparsa, a charlar un pouquiño tamén con Elena, que tamén leva vinculado ao carnaval. Decía na vosa presentación que levades 30 anos xa. O sea, hai xente que, como a túa filla, que tomou o biberón xa coas comparsas. Entonces, como se mantén eso? Pois con un par de botellas de licor café. Hostia, con iso arreglamos o mundo, Con eso arreglamos o mundo, xa sabes. Pero non, 30 anos non se consiguen todos os días. E decía eu, sodes a comparsa, penso que a día de hoxe a que está en activo de que tedes máis tempo, pero bueno, hubo máis, non? Si, hubo máis, de feito, si po ano que ven seguimos nesta línea, que espero seguir, creo que igualamos a comparsa dos Garoulos, unha comparsa que votou, eu creo que se non me equivoco, xa me dirá Faroles, pero creo que votaron 30 anos. Bueno, aproveito xa que nombro os Garoulos para rendirlle unha homenaxe a unha persona que non está este ano, que non está entre nós, pero que seguro que lle hubiera gustado estar aquí e me gustaría que recordáramos a Elba con un fortísimo aplauso porque o merece. É parte deste carnaval. Decía na vosa presentación, axúdoche, mira, unha máis plus, máis pequeniña, decía, podes ver a filla, a nai e a abuela. Como é eso? Como é esa comparsa? Papá, vamos ahora. Espera un segundinho, filla. Ahora vas, xa deixo a tua nai agora. Pois mira, sí, temos de... Pois Fanny empezou cando tiña casi a edad de Xela, con 2 anos, e agora, bueno, ven Tita, a abuela, ven Fanny e ven Daniela. Somos, bueno, pois vaise isto, é como unha herencia. Vaise deixando de nais a fillas. E somos un grupo bastante heterogéneo, hai rapazas de todas as idades, de todas as actividades, de todas as ideologías, pero formamos un gran equipo, un puzzle con todo tipo de pezas. Pois nada, veo que están llamando a papá, o sea, non vos roubamos máis tempo. Sí, pero tempo. está mirando para José. José non é, está ali. A ver, si queres ir co alcalde, nos deixamos, O sea, queres ir co alcalde? No, veña, quere ir con papá. Temos un alcalde guapo, es como el presidente Pedro Sánchez. José, o sea, son guapos. É que eu non sei que ten un... Mira, aí vienen a buscarte. Bueno, Elena, moitísimas gracias. Vémonos nun rato. Espero que disfrutedes de Entroido e destas instalacións. Gracias. Moitísima suerte despois. Nos vamos a continuar con esta gala. Estamos xa chegando a mitad, bueno, xa non queda nada, o sea, os que vos levantaste desas 4:30 para ir coller entradas, tranquilo, xa non queda nada, só quedan 3 horas máis, non pasa nada, o sea, se queredes botar unha cabezada, agora tedes unhas butacas bastante cómodas, o sea que nadie se vai dar conta, porque de aquí para lá non se ve nada. Así que, chicos, estamos preparados? Perfecto, pois, a comparsa que ven agora non só vai a debutar no auditorio, senón que tamén vai debutar nuns carnavales. É unha formación que saliu directamente desde o instituto. A media de edad non pasa dos 20 anos, que nos collera. Dixo a edad, non os rapaces. É unha comparsa que seguro que ven para quedarse e para intentar dar a sorpresa. Así que preparadevos todos para recibir con nós por primeira vez no Festival de Comparsas do Grove os Barallocas!
facemos tic-tac. Mira os números que hai no disfraz. Todo isto está feito por nós, con orgullo e moita pasión. Mecos estas historias que imos contarvos con cachondeo. Así que agárrate ben, que empezamos xa desde carnaval. Noso carnaval, noso carnaval. Estas historias que imos contarvos con cachondeo. Así que agárrate ben, que empezamos xa desde carnaval. Noso carnaval, noso carnaval. Fala xente na Moncloa, esta outra vez veñen as eleccións. Moitos aspirantes e un solo puesto, todo me lo van te botar do sillón. No PP hai un abojado, non é que lo blanco, pero si un jai botón. Puxeron aí pa carjarlle o muerto, non temos xuicio pa ser oposición. Nos coa pinga non vamos a muerte, nin tampouco vamos cos de verde. Nos votamos polos barallocas, que somos que o pueblo van a levantar. Temos obras por cada esquina, ainda así reventan tuberías. Veña home, saca aparcamientos e pon máis macetas que hai que decorar. Valle sacar a escopeta, o raposo quere entrar no corral. Mais de 4 anos leva o home esperando os votos do pueblo poder gobernar. Na corte están que trinan os trapos sucios que están a destapar, as aventuras que tiñas con Corina, cosa todo tigre a copa de champán. E no médico están que ferve, sin plantilla pa atender a xente. Orgullosos estamos do pueblo, luchando na calle pola sanidad. En Galicia, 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 non hai solo marisco na ría. Por eso Rueda e compañía, pensade antes de privatizar. Pesadillas, no sabía dónde me agachar. Salías a calle, aguas a reventar. Abrazada arriba en el dedo skatepark, cada fichaje se hizo nuevo a pesa. Puerco, pepidoso pueblo dos traperos, tinto, pouca música e moito coro con tic-tac. Joder, mira que hora é, as 4:20 pasas, sin historia no Instagram. Chaqueta, North Face, as tapas de Nike e o pantalón 3 tallas de máis. Para esta reventar, non deixan de facturar, degradados por aquí, editados por alá. Mi madriña que cortes de pelo, miña abuela di, es un adulto. Ese graffiti se fai algo de proveito, que teu pai seguro se pon moi contento. Penso que o mundo non se para, que aínda nos queda
vamos a aplaudir. Granda emoción, a xente no balcón, quedaba Floreano, xogando solo chinchón. Volvemos a salir, gracias a todos vos, 2 anos sin carnavales, pero ahora ven o mellor. Desde que no as comparsas escoitaba, desde esa fixeronme sentir que no corpo algo me faltaba, que empecé a carallada cantando por aí. Vamos a escoitar Bayuca e Garoulos, a bandurria d'Elba, Campos e o seu show. E como olvidar os temas dos buenos, fan falta camareros, non vos faltaba razón. Vamos a escoitar Bayuca e Garoulos, a bandurria d'Elba, Campos e o seu show. E como olvidar os temas dos buenos, fan falta camareros, non vos faltaba razón. Septiembre, Inglaterra, chorando a morte da reina Isabel, un lado pa outro con ese cadáver non lle debería cheirar a pés. Hasta el Hurtado estaba chorando fora xuntos a EGB. O rei Juan Carlos está preocupado si o meu corpo fan pure este ano non nos libramos. Outra vez temos novas eleccións, con Feijóo e o guapo de Pedro Sánchez sempre berrando, non se van a entender. O Poder Judicial non renova, son a oposición de zona. Solo quiero que me des ese chance, por favor Alberto, non me jodas máis. Mucha droga, lei de igualdad, cuidado con Irene, vai te matar. Solo pido que me fagas caso, si non a este ritmo pacto con Abascal. Vamos otro año y vamos con Beirao. Por la 14 empezamos a andar. O pueblo metido en los chinos, todos son gritos. Un tipo en pelotas a pasear. Y nos baixamos por la pratería. Al estado a ley va a desafinar. Ahí ven un tornado, está diluviando, porque non deixa el de cantar. Pasamos por diante do Axuntamento a Vialín, un par de jabalís querían entrar todos no seu cortello para roubar, para cobrar, sin traballar. En vez de comercios hay lavanderías, y ahí los ultrason duran unos 20 días. Damos ya volta, de diante para atrás, que a a cara e que a forrar. Chegou a noite, fomos de festa, e nadie divina collín as cervezas. Fase la previa, fumaron cuspetas, que a xente do pueblo hai que darlle a janar. Queríamos ir mexar detrás da lonja e co que vin, xa non regín. Parece aquel un vídeo da artesana, e así van, e así van, e así van comprar as napolitanas. A ver si fai, a ver si fai, as pelis máis largas.
Pois que non sorprenda se goberna o PP. Fun pa terra de Porto, pasín polo Sineiro. Aí van os Reyes Magos, levan os bolsillos cheos. Parín ali co coche a ver ese escaparate. Non se veu nada en claro, pero si o negro combate. Onde estaba a patrulla non vimos ni junta. Estaba no habanero e xa joderan tres. Planean en Meloxo lanchas de descendes. Pero ti esconde o cogollo, non te vayan joder. Iba como unha cuba, dos baño a calúa. Nos baños do marino non te podías ver. Xa lle decía o cuñado a luz bajo chaeo. Con todo ese alumbrado compite con Abel. Ellos proben venta, van a ser las mochas, una residencia pa' bellos de 80. Por la toja vamos a dar una vuelta, pero solo avisa, que llama por eles que non te invitan. Ali estaba el médico e tiña prisa, que dis que en Arabia tiña unha amiga el ti. Non me contes mentiras, solo 6 millóns costou. O auditorio está feito e sin telo. Corto ben, que facemos con tanto baden. No paseo de los Lelo, facendo alpinismo. Con tanto sube, baixa, caen os tornillos. Corto ben, solo hai obras a medio facer. O de diante do giso, eso é un sinsentido. Y que estuvera Chuco debaixo metido. Una chica como tú. Ahora na diputación fixeron hueco. Ela ten moita ambición. No tema entroido papelón. No pave delegaba. Ahora pide unha ovación. Sorry, Noemi, xa fai rato que ti eres, firma o contrato. Ahora para Cotobelo xa te lo reemplazo. Una loba como tú no está pa chicos como Cotobelo. A ver si estás boa, no que ven. Quizá nos quedaron cousas que decir xa cara, pero non te preocupes que esto non acaba. Cotobelo, a ver si estás boa, no que ven. Quizá nos quedaron cousas que decir xa cara, pero non te preocupes que esto non acaba. Estábamos no marisco, va fresconazo. A xente coas tanxos de carenazo. Despois na de Pacu, xo menudos fiazo. Tuveron que chamar un par de veces a Mirazo. Quería xojar no debut contra o Club do Compostela. Encher o monte da vida como nos anos 90. Tiña un patrocinador, falamos de Laureano e dixo non vos preocupar que Cristiano está a chejar. A enseñar onde está. Eu do cabalo preguntando onde me vou trasquilar. A quen podo criticar, o cubano está tentando. Nos xa vamos a marchar e o tempo reanudamos. Que o cuco está a cantar e non para de sonar, porque estamos debutando hasta outro carnaval. Ahora vámonos de bares, os relojeros xa se van e os barallotas volverán sin estos engranajes hasta outro carnaval. Ahora vámonos de bares, os relojeros xa se van e os barallotas volverán sin estos engranajes.
Menudo debut acaban de facer os Barallocas. Estarás contento, Samuel? Primeiro ano no Carnaval e aquí no auditorio cheo, aplausos. Que máis se pode pedir para un director Nobel? O sea, cóntame. A verdade é que pouco máis se pode pedir. O público estuvo desde o principio metido con nós. E nada, seguir dándolle caña. Ahora vémonos nos bares. E aquí nos teredes, esperemos que durante uns cuantos anos. Estou moi nervioso, pero bueno, o que hai. Eu sei, certo aplauso para Samuel. Eu sei que creo que querías chamar a alguén para que dixera unhas palabras ou xa cos nervios deixámoslo pasar e damos paso á siguiente comparsa. Ti que dis? Sí, bueno, pero antes de nada, quero ter unha mención hacia un amigo especial. Ven con nós. Quero que veña xunto miña Roy, que xa sabemos todos o que pasou, e bueno, quero que dedico unhas palabras hacia vos tamén. Bueno, nada, espero que vos gustara o noso primeiro ano no Carnaval. Penso que é raro, despois de tanto tempo, para min sobre todo, xa que por primeira vez este ano disfruto do Carnaval, pero sin a bandurria de miña nai non vai ser o mismo. Pero un punto que temos os Barallocas a favor é que a bandurria sigue sonando con nós, na nosa cabeza sigue sonando con nós. Fuertísimo aplauso para os Barallocas, noraboa polo voso debut e a seguir dándolle duro. Nos continuamos despois deste merecido homenaje e continuamos no Carnaval de Comparsas e a comparsa que ven agora a min realmente teme despistado porque levan 3 anos e cada ano cambian de disfraz. Eu despois preguntareilles por que o fan, pero a min dixeronme que son un grupo de 20 amigos que teñen a premisa de vir ao Carnaval a pasalo ben e a disfrutar. Así que imos disfrutar nos con eles con un fuertísimo aplauso para os últimos Samurais. Presidente.
outra me medio subnormal. Como non janou a túa sisalla, golpe o Congreso 4 tolos foron dar. O hijo de Putin lío quere armar, e busca unha guerra nuclear. Manda amenazas para cojonar, que unha legión a súa cabuxa van mandar. Sube todo e a culpa é da guerra, o sueldo non dá pa máis. Con 100 euros non enche la cesta, non che cheja ni popa. Sube todo e a culpa é da guerra, o sueldo non dá pa máis. Si me entra un furón na nevera, vai a fame, vai pasar. A facer o mausoleo queimaron millos, e trouxeron un artista pa inauguración. Eu de Madrid facelo xo, o monólogo que incluso xa estaba gastado, e faltaba mi rima darlle un bofetón. Cuidado, cuidado, que coas maiores e a mediante retira está obsesionado. Cuidado, cuidado, falou na salchicha que vai no paquete que tengo afectado. O artista se dabía que bebe fuma María, xa non se acorda da boina que levaba todo o día. Veo a desbarrar, veo a desbarrar. A culpa non ten solo, tamén a conserjaría. Si fora un tipo de fora, eso non se consentía. Veo a desbarrar, veo a desbarrar. Vaya pa correos, a ver paquetes, a campo frío, tocan salchichas, xente está loca, gordalle na boca. Agora está ofendido, que por un noego contestan Facebook, pois aludido, a xente está loca, gordalle na boca. Subiron ao que da vila costa un collón, e a neurona que lles queda do coa solución. Acordaron construir unha torre de Mordor, teche a joder desplomatas o ascensor. Cuidado, cuidado, salindo da torre fixeron un puente no aire mojado. Cuidado, cuidado, despois de subir tuve que ir a cambiar os calzóns e o baño. A los torcidos non dan subido, efeito adrede para os mullidos. Vai a cousa torta, paredes e portas, e vai a vir en xebre facer teatro. Despois os rollins que están desatos día a semana, que toque panorama. Un día a semana, que toque panorama. Panorama. Dixemos días, o entrar na tienda, no había un jato, aquí no hay quien atenda. Querían galletas, métame tacos, porque en la casa vou a cojar os cuadros. Ali aparece o do uniforme, foi constante, e os demos xa me comen. O fabricante morreu, xa non hai. Foi a discutir
Alicis van xuntos a todos lados, Carterito, Frodo, Bello e máis o bajo. Donde che podemos cartos, disco pueblo abandonado, e o monte central está morto de asco. No paseo de Lolero, vas en coche ou en camello, cando subes os badens que lle puxeron. Por hortos e con ritado, todo o tráfico rodado, destanse a cazar no conos afectados. San Vicente acojonado, o depósito da zona, me mandaron dun tamiento a un estudiado. Tranquilos todos los toupa, non tedes que preocuparvos, os dos días xusto dou arrebentado. Trasposo unha avalancha, calzoncillos, ajo e brajas, dis que era como un tsunami aquela ola. Unha estaba na salita, a planchar moi salerosa, foi facendo sur na tabla, estaba rosa. Nun quiosco alternativo, sempre sona heavy metal, chicos algo en tripa baixo, xa te cerra. O churrasco sabe a peixe, fanche cociña moderna, o da cuchara de pau que era a receta. Sale un chef unha entrevista na televisión gallega, a polémica servida coas reseñas. Quixo lle meter un clavo, un que non o conocía, doña vida que chegou a policía. Lume, lume na parrilla, lume, lume na parrilla, lume, lume na parrilla, lume, lume na parrilla. Pachulo, mil pirulo. Imos falar do Coletas, líder do proletariado, quería triunfarche nas ventas, era o toro colorado. Ayuso miro que a chema, puesto que clavou no alto, e o culminar a faena, cortoulle coleta e rabo. Menuda tropa, Yolanda e chama e lista, menuda tropa, Madrid e comunista, con Filomena xa tiña a súa Siberia, menuda tropa. E os da Jaigota teñen un morenzano, o bello amigo, nunca nace al dorado. Toma de nota, van a nadar todos en coca. O noso rei xubilado, comisión se iba cobrando,
paliar, non se pode reír, que che pode pasar. Pasou ya cando foi a pastar unha pesa dental. Na máis entrar respirábase amor e anestesia bucal. E o taladrar foi subindo calor, o calor corporal. Como é normal, todo foi rematar con campanas de boda. E un recital foi a regalar o poeta de moda. Non hai rival, de máis pelo actual e de leyes controla. Vai gobernar na dereita o chaval, sempre che foi coa moda. Outro é bandoso que fora o patrón dos irmáns o maior. O que emigrou, pero agora voltou, tamén quero sillón. O que hai que ver, así non pode ser, vai se ter que aclarar. Ahora vai non pegar, comunista como é, algo fai sospechar. E non será que a cuestión é matar, vai igual con que toque. E a vaquiña que moi gole te dá, tamén entra no lote. Ai, dalle igual o que van a opinar, os veciños do Frove. Debe pensar que lle van a probar e a de Castre do bote. Un máis chaves, non chegaba con dous, ben podemos con tres. Que original comprou un coche igual e do mismo color. Que pillaban que Raposo saleu e moi fino rapaz. Por mirar de país, o Mercedes Xoquén, faltalle gobernar. De que falta de cochazo chaval para que afunde bote. Vais a escoitar, hostia que vai levar, desde aquí a Lanzarote. Vámonos xa, que si falta carnaval, nos marchamos no bote. A criticar con humor oriental, dándolle un oso toque. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Último samurái. Sí, señor. Vas a quedar aquí conmigo. ¡Ay, Sí, señor, sí. No me seas como os arrombados, que me liaron aquí. Cala. Bueno, dixen na presentación, toma, deixo o micro, que cada ano cambiades de disfraz, pero é que cada ano todas as comparsas cambian de disfraz. Eles o que teñen de particular é que cada ano cambiades de nome. Contanos, Fran, por qué? Bueno, pois é unha forma de despistar, é unha forma de dar unha idea, porque o último ano foi Romanox, máis ou menos xa se sabía, este ano os últimos samurais, bueno, o ano que ven si volvemos, habrá sorpresa. Vale, sorpresa como a que levades no voso disfraz, porque a min chivaronme antes de vir aquí a presentar o carnaval que este disfraz ten truco. Bueno, ten, como se pode ver, non sei se ve todo o mundo, é un disfraz reciclado, non reciclado, feito con cousas do día a día, feito con cousas de andar pola casa, sin gastar moitos cartos, gastase máis en imaginación que casi en vestimenta. Bueno, un capacho, un escurridor, a cama do gato, que algún durme No, eu non sei se vos o estades vendo desde aí, pero si, este é un capacho, estes son as cápsulas do café, este é un escurridor, sí señor, o sea, el ingenio aquí no Grove non nos falta, Eso podemos estar todos de acordo que po carnaval o ingenio E contanos, como foi vir e tocar no auditorio? Bueno, a primeira impresión é moi boa, esperemos que todo o mundo disfrute,
E nada, unha nova ubicación e a disfrutar o carnaval. Pois nada, Fran, moitísimas gracias, vémonos nun ratiño, moita suerte os últimos samurais. E nos continuamos agora coa gala, perdón. Como vai esta formación que teño por detrás? Estamos para presentar? Sí? No? Necesito un ok? Bueno, si mentras non me din ok, seguimos. Estamos levando un timing increíble, o sea, os que pensabades que este festival de comparsas iba a acabar tardísimo, non sei que pode pasar daqui ao final, toco madeira, pero vamos con un timing bastante bo. E vexo que ahora o auditorio sí que xa se respira ese calor, ese ambiente, xa estamos todos acostumbrados, xa están esas sillas, xa están feitas o club de máis de un. Así que estamos, non? Pois conto vos. A esta comparsa que ven a continuación leva desde o 2017 reivindicándose no Carnaval do Grove. Este é o 5º ano, van facer un lustro, e contan no seu palmarés cun segundo puesto no Festival de Comparsas e poden presumir de que a súa música está feita en casi todos os instrumentos de música tradicional galega. Así que estar preparados porque a continuación imos disfrutar de 39 mulleres bravas que nos van a sorprender como cada ano con jaitas, con bombos, con panderetas e con cunchas. Un fuerte aplauso para a tropa de Moncha Caralla!
Cando Pepe entrou escorado, ten menos luces que as lanchas de contrabando. Ai, Albertito, xa está a decir a xente, este vai facer a Mariano inteligente. Al pasar la barca non vamos a fajar, que na tropa das monchas xa sabemos bojar. Al pasar la barca non vamos a fajar, que na tropa das monchas xa sabemos bojar. E 5 euriños pa ir a compra, e non che chega nin pa pagar a bolsa. El patio de Ferraz es particular, que din que son de esquerdas, non vos engañar. HIJK e as siglas tan todas, eles a vivir do cuento e o pueblo a traballar. Con Ayuso, vas tranquila, que tu exnovio non te pilla, pois Tamara Falcó terá che outra opinión. Al pasar la barca non vamos a fajar, que na tropa das monchas xa sabemos botar. A botar na barca, a barca te leva, ser unha muller brava e disfrutar do carnaval. Ué, ué, ué. Meniñes, veña todos pa clase. Ai, estou quedando sin voz, Agora, atentos, que vamos a falar de cousas serias, Moito aplaudir nos balcóns, animando os sanitarios, pero cando hai eleccións, ganan os mismos lampazos. O gran gestor desde a Xunta, aforrando os nosos cartos, vai nos deixar na miseria, a golpe de tixeretazo. Aténdete o enfermeiro que médico non vai haber, vaste pa casa jodido, e a tarde tes que volver. Médico non vai haber, nin consultas nin urgencias, e despois de andar as voltas, acabas en Pontevedra. Moito la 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 la, pouco lere lere le, moito la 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 la, pouco lere lere, pouco lere lere le. Aunque rueda dija que a sanidade vai ben, vai ben os seus amigos e as privadas tamén. Aunque rueda dija témola que defender, que coas alumnos se xogan nin coa vida de ninguén. Moito camiño seguro, vai los meniños á escuela, o que non é tan seguro é que teñan unha maestra. Baixas que nunca se cubren, aulas que caen a cachos, e seguimos financiando os colegios concertados. Teña ventanas abertas que hai que airear coa pandemia. Colle o meniño un catarro, non hai pediatra que o atenda. Cita cun especialista, meses que non solucionas. Os meniños son sagrados, non nos toquedes a cona. Moito la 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 la, pouco lere lere le, moito la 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 la, pouco lere lere, pouco lere lere le, moito la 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 la, pouco lere lere le, moito la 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 la, pouco lere lere, pouco lere lere le.
Que vos dixen, como cada ano as monchas sempre sorprenden. E vaise quedar ahora aquí con nós, vamos a chamar porque aí está María Campos. Vouche encender o micro. Contame, a ver, para ti todo. Contame, que é este disfraz? Non é un disfraz. Ai. Nos empezamos no 2017 e tiñamos que pensar de que íbamos. Entón buscamos alguén que nos representara, alguén a que non queríamos perder. E para eso tiñamos a Davila, que ten un personaje moi moncha. E a partir de aí, absolutamente todos os disfraces son monchizados. Este ano tócanos de profesoras, pero sempre levamos nosas batas e nosos cuadros. Por que profesoras? Estamos nunha situación no Jorobe un pouco complicadiña, como sabedes. Aquí ter fillos, sí. Agora temos que deixar de traballar para poder deixalos, porque non hai un sitio para eles. E por eso Por eso, Moncha. Un fuerte aplauso para as monchas. Ai, a campana. Podes aguantar con micro, non te preocupes. Outra das cousas que decía na vosa presentación, esa reivindicación que facedes cos vosos instrumentos. Non podemos deixar perder as nosas raíces. Non sabemos que a gaita é algo que nos representa e posiblemente nunha comparsa non sea un instrumento grato, porque ti entras nun local con outro instrumento e sempre é melódico. Unha gaita onde está, escoítase e é potente. Bravo! Pois, ahora que nos falas da gaita, este ano estuvestedes aquí no auditorio. Cales son eses cambios positivos de vir por fin ao auditorio do Grove? Home, eu espero que este ano poidades decir que escoitástedes e entendéstedes as monchas, porque normalmente era un tema moi complicado ese no pabellón. Vale, dito isto, María, mentras acaba de colocar a siguiente formación, contanos, ti eres de familia comparseira. Teu irmán está nunha comparsa, teu tío está noutra comparsa, non vou decir os nomes, pero sabemos todos, valos decir ti. É que aí igual che falta información, este tema das comparsas é por outro tío meu que empezou de rapaz, os felinos de Lordelo. Exacto. Vale, entonces contanos. Vamos remontarnos vale, entonces son máis generacións todavía, entonces contanos. Que eu sepa, claro. Non sabíamos moi claro cando empezara, que número de edición é esta. Contanos, independientemente de eso. O carnaval, levas en la sangre ou non, entonces? Sí, podeches jurar que se leva totalmente. Cando pensas en carnaval, sempre pensas en festa, en alegría, en despreocuparte. Eu, que este ano tuve a oportunidade de disfrutarlo con miña filla, pois máis aínda. Pois nada, María, moitísimas gracias. Vémonos ahora nun ratiño. Suerte as monchas. Mil gracias. Chicos, como imos por aquí atrás? Estamos preparados? Estamos preparados, perfecto. Pois nada, ahora sí que encaramos xa a recta final, queda esta comparsa que está detrás de min e outra máis, e a deliberación do jurado. O sea que xa estamos cerquiña de rematar esta gala. Esta comparsa que ven a continuación está a puntiño de cumplir unha década. Levan 9 anos crecendo ao mesmo tempo que estaba crecendo o carnaval. E levan 8 anos en activo. E destas comparsas, sabes, que si mira o palmarés, dis, coidado, porque contan xa con 3 bandeiras. E a primeira ganárona o ano que se presentaron. Coidado, que xa vos estou dando moitas pistas de quenes están a continuación. Así que preparades as palmas para dar un fuerte aplauso aos 45 integrantes de Leña Verde.
Vivimos unha pandemia mundial, todos los super sin papel para cajar, iso non o imos olvidar. Tiñamos todo pero non supimos velo, por eso ás veces nos gusta volver atrás. Cando saías para xogar coa pelota, ahora solo xogo Candy Crush. Porque o tempo non se ve, é algo que todo mundo ten, e o tesouro desta vida non se vai recuperar, vai se con pestañear. Por eso, gracias por compartir un ano máis o vosso tempo en carnaval. É o principio de uns días diferentes, vente con nos a cantar de bar en bar, a darlo todo nesta nova normalidade. Bastante tempo xa perdemos, foron 3 anos esperando este momento. Leña verde arderá unha vez máis. ¡Vamos, un tito! ¡Tito, chavales! Vamos a darle. Hay que ponerlo recto, perdón. Así mejor, no falla. José, no me rayes compartiendo directos nas redes sociales. Ya eres feliz levantándonos calles pa' ganar concejales cando hai municipales. Que andas moi sobrao, ofuscao, con esa mayoría no hai quen che diga na. Vas dándolles pau a pau e outro pau a todo aquel que fale que non este do teu lado. Este auditorio foi unha ruína e a subvención pouco máis non a tiña. Hai ascensor pero quedou sen pila e as escaleiras quedaron torcidas. Sempre está cheo, nadie o creía. Por fin traballa, siña Marina, hai terciopelo e movense as sillas, pero o potelón xa quedaron sin chica. O tipo emperrouse con Facerolín, dixo el sí ou sí. O tipo emperrouse con Facerolín, dixo que pa eso mandaban aquí. Porque andas moi sobrao, demasiao, e non vai a parar hasta deixarnos empeñados. Vai dándonos pau a pau e outro pau. Si fóramos seus cartos sería máis ajarrao, ajarrao, Ahora sonríen máis si van pa toxa, collen coa bicicleta os gades a posta. As vellas dalle igual, dis que lle rosa, que como un satisfyer pero con dúas rodas. Ai, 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 e ai, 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 van gritando as vellas cos gades na toxa. Ai, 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 e ai, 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 non pasan por los delos como un quedan cortas. Ai, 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 e ai, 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 xa vimos a Maruja dar máis de 10 voltas. Esa furgón xa non collía, era carpa como sardiñas. Ahora ten un local máis grande, é pura dinamita. A calle estaba en ruinas, as entradas vendidas. A obra empeza xa, en fin de anos obreiros picando a zona, cambiando a plaqueta por alfombra roja. Algún puxa corbata para ir a obra e as 12 cotovelo coas uvas na porta. Na sala Marino, ai, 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 e ai, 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 ven a sala Marino e o local de moda. Ai, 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 e ai, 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 con Rafael Acarra sonando a todas horas. Ai,
había hueco, decidí ir por urgencias. Allí había unha enfermeira para atender a toda a vila. Tomé unhas cantas frejas e unha caixa de aspirinas. Embarcar parece de Walking Dead. Non vou dar chejado a ventanilla, que me mire a quen está perniña, que xa teño necrope. Como no había ambulancia, cabina de Rubén, pero ainda tiña diante a un golden terrier. Eu pago os meus impuestos e dime ti pa que, se despois de 6 meses eu sei que teño un bulto nunha perna, ahora empieza a ter gangrena, pero non hai quen me atenda, esto está feito unha merda. Ahora voy a dar rueda, eso é o que vos espera. Va votar por ese bulto, botadeo da miña perna. Controlamos o tempo, máis cartos non queremos. Eso da lotería, collemos 4 boletos. Non xojamos por tela, non somos de gastarlle. Hai un que só por tela tuvo a suerte de tocarlle, que xa iba pa tumba, a reina difunta. Tuveron a pobriña dando voltas un mes. Non se lle acababa a pila, pois os 96. Se chejan a ser no grove, dividirías en todes. Empezarían a toxa coidando das burras, e ali daríase conta onde estaba o parne. Variase mariscadora pa ser reina tamén, de Inglaterra, de Porto, que eso si ten caché. Isabel non quixo facer o fillo rei, e mira aquí a suerte que tuvo Carlitos. Si xa non está mamá, que che quenta os potitos. Isabel, con máis voltas que o turitrén. Seguro que ese nicho ten mellor horario que a furgo de Candy co anuncio do acuario. Goberno de España ten un bo presidente, diz que un partido obreiro que mira pola xente. Nos que viaxamos do pasado presente, vemos que os políticos mintemos sempre. Botaronlle a culpa o da guerra en Ucrania, para subir a luz o gasoil e a pasta. Agora os feos xa teñen a excusa montada, para facer o amor coa luz apagada. E foise pa Madrid, o noso frijolito. Vai repetir a foto con Marcial Dorado, pero no retiro. Non sei vai, fixo polo partido. Pa liderar España contra os perros flautas, deixou nos vendidos. Mirade aí en Madrid, que asco de Congreso. Na toxa hai uns burros que se esposa ali, van o mellor que esos. Ou no dicir, el fumoso futuro. Empezaré a loitar polos vosos dereitos que vos dan por culo.
primeiro listo xa o conocemos. Leva 12 anos aí sentado subindo o seu sueldo, pero este ano hai novedad. Na posición temos un raposo, tamén a leva que é cantante, pero non é famoso. Pero espera que hai máis, porque o pantallero lidera o bloque, era un patrón que foi con Chesky a perder o norte. Moito conto, ua, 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 e os que exigen tampouco valen para. Van facer outro partido, a sede está frente ao Giso, xa teñen marcada zona, con mexadas nas farolas. Van facer outro partido, Carrasco e os seus amigos, dis que xa son 3 na lista, van chamarse Manos Limpias. Na, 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 na. Imos do futuro a recordar a importancia que o tempo ten, que o día de mañá nadie sabrá onde estaremos nos tamén. Pa nos isto non vai a ter final, vos aproveitade o ben. Na, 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 non imos dicirvos que cuando volvemos imos a quedarnos neste momento. Dille aos teus amigos que eu controlo o tempo, en este ano carnaval vai a ser eterno. Non imos dicirvos que cuando volvemos imos a quedarnos neste momento. Dille aos teus amigos que eu controlo o tempo, en este ano carnaval vai a ser eterno. Espectaculares, como sempre, os de Leña Verde, que xa están abandonando o escenario. Un fuerte aplauso para Leña Verde. Sí, señor. Outra comparsa que nunca deixa de sorprender. E van quedar aquí conmigo os dous directores que ten Leña Verde, que é Robin e Marta. O sea que vou vos pedir que os poñades así por este lado, porque o micro va de lo ter que compartir. Moi ben, moi ben. Así que, Marta, los honores. Decía na vosa presentación que tedes un palmarés que coidado, pero o increíble foi ese ano que chegastedes... Ese ano que... Técnico de luces. Nada. Ese ano que chegastedes e arrasástedes. Hostia, hoxe tuvemos tamén unha... Estás nervioso, non, Robin? No, la verdad. Primeira vez no auditorio. Eu tamén estaba nervioso ao principio, vouche dicir a verdad. Por lei. Dijo, este ano tamén tuvemos unha comparsa que debutou, esperamos o mellor do resultado para todos e cada unha das 10 comparsas que estiveron hoxe aquí, pero para vos ese ano chegar, debutar e ganar. Indescriptible. Non Nadie... se pode repetir. Non vades volver a debutar. Está claro que a debutar non vades volver, porque ahora xa sodes unha comparsa consolidada. E eu sei, xa yo preguntei a varios componentes de comparsas, que vos tamén sodes de familia de comparseiros. Quero que me contedes vos tamén por que no Grove, por que
o carnaval levase na sangre? Por que se transmite de pais a fillos e de fillos a máis fillos? Non sei. A ver, é inevitable, cando desde pequenos crecemos vendo este festival rodeados de familia, ao final todos temos alguén que vai en comparsa, ou que fixo comparsa, ou que vive o carnaval, entonces, ao final... Ou que nos leva o ensayo e fuera. E acabas enganchando. A ver, eu a Robin podo decir que o recordo nos ensayos sendo moi pequeniño e ahora, mira, sácame unha cabeza, En fin, 2 anos sin comparsas, 2 anos desde que pasou o da pandemia. Como levastedes vos que sodes comparseiros? Bastante mal, a verdad. Duro. Foi moi duro estes 2 anos sin actividade, foi moi duro volver a poñerse a escribir e decir, pasaron tantas cousas e tan surrealistas que non sabes por onde empezar e ao final nunca, non te dá tempo a meter todo, pero bueno, con moita ansia, con moita ansia. Ben, esa ansia, 2 anos despois, volvese un auditorio cheo de xente, Un auditorio, ademais, bueno, sí. Que aspectos positivos ten isto de vir e tocar no auditorio? Home, a ver, está claro que un auditorio a acústica, si é peor que no pabellón, apague, vámonos. A acústica, tal, pero bueno, claro, faltanos moita xente aquí, polo menos outra tanta ou máis. Pero, sí, un fuerte aplauso. Ao final, auditorio me encanta, o sea, encántanos cantar aquí, pero vaise botar de menos o rollo... Pero tedes mañán os bares, porque o carnaval non jove outra cousa, non, pero é probable que dure hasta a semana siguiente, non, hasta dentro de 2 máis. Que dure un mes, ahora xa... Claro, non, ahora ainda ben, mañán nos bares, lunes non sei se seguide sindo a ella, pero... No jove. No jove todo o mundo, a ella xa veñen os da illa aquí. O fin de semana siguiente irán que teredes que tocar en San Vicente. San Vicente, o sábado. Claro, despois o siguiente fin de semana habrá outra cousa que facer. E despois virán as cenas, virán non sei que, o sea, temos carnaval hasta Semana Santa seguro. Si Dios quere, sí, si Dios quere. Pois nada, chicos, moitísima suerte. Por supuesto, non sei se a verdade que non nos estuvimos mirando, non sei se xa se dixo ou non, pero xa que falan da familia e tal, pois a actuación de hoxe, por min todo o festival inteiro, que vai a memoria de Elba Domínguez, que foi unha crack das comparsas e vai sonar por sempre, no pabellón, no auditorio, onde sea. Chicos, moitísima suerte, vémonos nun ratiño na deliberación. Pois, pese lo que pese, estamos xa coa última comparsa, parece mentira, eses anos de pabellón que chegaban ás 4 da mañán, a xente co cartón no cu, dicindo, non acabará este carallo de carnaval. Pero bueno, este ano, mirade por donde, non sei que hora é exactamente, a verdad, pero vamos casi en timing. Vades máis de un chegar as primeiras copas da noite. Vou preguntar a ver como vai esta comparsa, se me din que están probando, así que non quero gastar a carta de baixar o público porque todavía me quedan, vou apagar este micro, 10 ou 15 ou 20 minutos mentras delibera o jurado. Que, por certo, jurado, non vos quero meter presión, non vos quero decir nada, pero esta é a última comparsa. O sea, que cando acabe, xa sabedes. O sea, que se non despois o que llevan en riba é a min, Eu vou intentar eso, que sea o máis dinámico, espero que estedes pasando ben, espero que este carnaval este sendo divertido, por fin, despois de 2 anos, temos un auditorio perfecto, temos un auditorio cheo de xente, foron 2 anos de pandemia, duros, moita xente quedou polo camiño, estamos escoitando un montón de dedicatorias, así que, nada, paciencia que nos queda nadiña, vou preguntar outra vez por atrás, estamos perfecto, ahora sí, ui va, aquí acabo de romper algo. Vale, última comparsa da noite, vale, esta comparsa que ven a continuación leva 3 anos, pero todos os que a compoñen teñen unha trayectoria larguísima. Hostia! No pasó nada, problemas del directo. Si o agarran por detrás, eu sigo presentando. Si o agarrades por aí, eu sigo presentando como que non pasa nada. Aquí nadie viu nada. É o que estaba dicindo. Esta é a segunda comparsa con máis integrantes. Son 70 homes e mulleres. Están comprendidos nunha edade desde os 7 anos ata os 50. Estade pendientes porque mañán nos titulares van a aparecer os da prensa.
Maravilloso auditorio, meus queridos trolls. Xa estamos aquí, despois de anos de pandemia, de chutarnos o microchip, dosis de AstraZeneca e líos de faldas de Piqué. Non me preguntedes por qué, pero convertémonos en trolls Ferrero Rocher. Non foi fácil chegar hasta aquí, pero ao final conseguímolo. Tivemos que atravesar as montañas das obras de Alexandre Bóveda, escalar os bares do Paseo de Lordelo, tomamos unha chiquita con Floreano e sufrimos un botellón co bribón na carpa de Cucho, ademais de aguantar a cotobelos no Facebook contando películas de indios e vaqueros. Estamos aquí e agora. Estades listos? Non se oe. Estades listos?
feito, esa nena me está dicindo, eso no es cierto. Porque este baile chulo, botándose flores, parece Al Capone. Pintos bancos de colores, ella pensa que son progres.
Ahora sí, xa chegamos ao final do Festival de Comparsas deste ano. Solo nos queda que pase por aquí Milo, Camilo, onde estás antes de marchar a comparsa dos da prensa que se están indo? Un fuertísimo aplauso para os da prensa, por favor. Iba a decir que antes de que chegara, aquí está, aquí a meu lado, iba a recordar ao xurado para que isto, que vamos con un timing perfecto para que non se retrasase, que xa lles chamaban. Pero xa vexo que están desfilando todos. Milo. Boas. Que tal? Moi ben, moi ben. Como se sinte isto do auditorio? Un pouco fónico para mí. Aplauso para ti. Como se sinte isto do auditorio? Como se sinte? Sí. Ben, bueno, unha primeira experiencia boa. Aquí arriba non é tan boa, pero bueno, está ben. Quedou precioso. Bueno, xa non está o alcalde, Sí, se escapou. precioso, eu non sei que non vai... Quedou precioso, sona moi ben. Estáse moi ben aquí. Que ben que lles quedou, ese amarillo molón. No, ben, unha boa experiencia. Vale, contame, mira, ti vives en Barcelona, Sí, e ves sí. todos os anos ao carnaval. Bueno, unha Que ten o locura. carnaval do Grove? A ver, eu nací un pouco nesto, non? Empecé con 9 anos, tuve unha trayectoria de non moitos anos, porque en total son uns 17 anos, máis ou menos, pero sí é verdad que, bueno, que empecé de moi novo, foi algo que me marcou, que foi, po bo e po malo, foi algo importante na miña vida. Bueno, quería volver, estou en Barcelona, tuve que, gracias á muller, non? a que permite que isto sea así, pero, bueno, é unha ilusión que tiña de volver, bueno, coa dificultades que ten eso de ter que vir cada semana durante 6 semanas para aquí para lá, o gasto que me supón e todo eso, pero bueno, tiña que facelo porque era o que o corazón quería, entón pues, tiña que facelo. E dixo eu que despois de 2 anos de pandemia, despois de 2 anos sin comparsas, este ano que lo con Janas a muerte. Sí, bueno, hubo un pouco de todo, non? Hubo un pouco de Janas, un pouco carrusel, unha montaña rusa. Un pouco rusa. tamén de... complicouse un pouco todo, non? Hubo que arrancar, a xente xa estaba un pouco... Bueno, hubo de todo, non? Hubo xente que xa estaba un pouco xa off do carnaval, e costou convencela, costou volver a xuntar o grupo, e, bueno, despois o perder un pouco, oxidámonos un pouco, non? Nestes 2 anos, perdemos un pouco esa rutina e tal, pero, bueno, ao final, pois, con dificultades, porque además este ano cadrou moi pronto, bueno, foi todo así un pouco caótico, non? Pero, bueno, contento de estar aquí, bueno, espero que lle gustara o que fixemos, o traballo foi enorme, moita dedicación, moitas dificultades, insisto, pero bueno, moi contentos, a verdad. Pois nada, Camilo, moitísimas gracias, vémoste dentro dun ratiño Vale, cando se haga gracias. celebracións. Un aplauso fuerte para os da prensa. E ahora sí, chicos, ahora chejo final. Mandaron uns datos ahora cando salí mentre estaba a comparsa, mandaron uns datos e quería mandar un mensaje a Claudia Gondar, que nos está seguindo desde Patagonia, en Argentina. Cuidado, está moi lejos, moi lejos. Non voy a decir a tomar por el cu... Mierda. Vale. Todo Grove, hai que darlle moitísimas gracias a Todo Grove, porque me mandaba unhas cifras ahora Enrique, que entre 3.000 e 4.000 personas estuveron seguindo o Festival de Comparsas en riguroso directo. O sea, que un fuertísimo aplauso para toda esa xente que nos está vendo desde as súas casas. Nada, o sea, eu estaba retrasando este momento, vamos de timing ben, é o momento no que vou baixar o público, porque ahora sí que teño que rellenar tempo, non teño entrevistados, non teño nada, e o único que me queda, ahora que xa non está o jurado aquí, é intentar baixar, a ver si, non sei se me podedes dar luz para ver se atopo as escaleiras, é rápido, é aí, perfecto, moitísimas gracias. Opa! E vou baixar por aquí, porque ahora que xa o carnaval foi, e os jurados están fora, podemos ir facendo preguntas, vexo por aquí, hostia, se me acopla, vexo a corporación, vexo a José, non sei se, José, unha valoración moi rápida, primeiro ano, unha... Non, pero no auditorio, se non, seguimos, pero teño por aquí para poder seguir camiñando, Nada, pois nada, seguimos, a ver, que nos vai a facer unha pequena valoración esta parexa que temos por aquí? Tampouco, carallo, a carta que tiña jardada po final, ningún me vai decir como foi este carnaval. A ver, alguén que me levanta a man, que aquí a xente está marchando. Por aí que sí ou que no, que estás marchando ou que estás quedando, dime algo. No, está quedando maravilloso. Non me quere falar nadie. A ver, por aquí, sí, alguén da corporación que nos dixa... Nada, que maravilloso isto, no, baixo o público a hacer como a eles e non hai nadie que queira falar comigo. Ted en conta que estes son os momentos máis decisivos para o carnaval, o sea...
van a estar deliberando os jueces e eu teño que estar aquí 10 minutos dando la tabarra. Entonces, malo será que non acaba topando algún. A ver, mira, aquí temos unha rapaza que nos pode decir... Contame, a ver, tes micro aberto. Que tal foi o carnaval? Contame. Bien. Te gustou? Sí. Que foi o que máis che gustou? Depende. Depende de que depende, o sea, eso era unha canción. Contame, que foi o que máis che gustou? Ahora xa non están o jurado, e podes decirnos cal é a comparsa que crees ti que vai ser a favorita? Os arrombados. Os arrombados, bien, fuerte aplauso para os arrombados. Foi a que máis che gustou, entendo. Sí. Vale, porque tes algún familiar nela? No. Ah, no? Perfecto. Vale, pois nada, vou coller o micro e vamos a seguir preguntando, vamos a seguir por aquí. Esta xente tamén se me aparta, o sea, non hai maneira. É que para dentro, tal como temos configurado o auditorio, tampouco podo entrar moito. Pero, bueno, ti me podes decir. Eu sempre me dedicas unhas palabras. Contame, home. Eu non che podo dicir porque... Non che podo dicir porque sei cal foi a que me gustou a mí, pero non me... Bueno, pero ahora xa non está o jurado aquí, ahora podemos Non che decirlo. podo dicir. Bueno, pero contame, como foi isto de vir po auditorio? Por qué? Porque dicíano eles mesmos se dixeron que querían vir para aquí. Era necesario, non? Eu penso que pasamos todos moi ben. Pois nada, vamos a seguir preguntando. Voume meter hasta onde me deixo o micro, non podo ir moitísimo máis para lá. ¿Conoces a Marcos? Uy, esto es una pregunta indiscreta. Conozco a Marcos. A ver, pero coge el micro. ¿Qué quieres? ¿Que le mande un saludo a Marcos? No. ¿Y qué quieres que le diga a Marcos? Sorpréndeme porque hoxe as comparsas están me sorprendendo. Que Marcos é? Marcos, dime, dame unha pista. Contame no oído, que nadie te escoita. Marcos Aguayo. Ay, y Juan nos está mirando a través de todo Grove e vamos a mandarlle un abrazo, vamos a mandarlle un bico grande. Dedícalle un bico a teu tío. Dedícalle un bico? No, escapas. Nada, bueno, pois mando eu. Marcos, un bico da túa sobrinha. Yo quiero que gane as máis plus. Vale, perfecto, ya tenemos 2 niños, uns arrombados, un máis plus, ahora xa non está o jurado aquí, ahora calquera cousa vale. Vou seguir indo porque teño que seguir rellenando tempo e voume meter así un pouquiño aquí hacia dentro, vou parar aquí, sí, no, para allá, sí, no, a ver, tampouco. O sea, esta xente, o sea, co que nos justo o carnaval no Grove, de verdad que non hai nadie que se presta a decirnos unhas palabras. Ah, vale, perfecto, ahora, lo siento. Ah, o que mandou, anda, veña, ala, ahora falas ti, por guapo. Muy bonito todo. Muy bonito, no, pero eso non é unha maneira de decirlo. Muy bonito todo, gracias, un aplauso. Muy bonito todo. Quedámonos con eso do carnaval. Hombre, es que no se puede escribir una palabra. No se puede escribir en una palabra. Eso es fantástico, o sea, ¿en dúas? Tampoco. Tampoco, nada. Bueno. ¿Serías tú capaz? Sí, para mí, fantástico, maravilloso. Ou en dúas, en cantas queres? En moitas, fantástico, maravilloso, increíble, o mellor e o maior espectáculo do mundo. Te lo compro. Vale, perfecto. Bueno, teño que seguir facendo tempo, vexo que o público non está nada entrejado. Entonces, vou aproveitar, vou subir, cando suba, si queredes, apagades as luces. Aquí falan, oh, mira que maravilla. No, aquí falan, parece ser que sí, o sea, antes de que suba, contame. Bueno, a ver, contame, home, que non mordo o micro. Buenas. Buenas, vale, contame. ¿Buenas o Wallace? Buenas. Wallace, encantado, Víctor. Un placer. Chao para los amigos. Vale, perfecto. Contame, cal foi a comparsa que máis che gustou hoxe? Jana de Leria. Jana de Leria, por qué? Porque me gustou moito. Porque te gustou moito. E como vivistes isto de estar no pabellón de novo? Será el auditorio. Perdón, correcto. Punto para el equipo de Wallace. Culpa mía, mea culpa. Pero, no, tes razón. Que che gustou de estar no auditorio? La acústica, sonó muy bien todo. La acústica, sonou moi ben. Perfecto, pois a ver se Jana comparsa, que queres? A ver. Perfecto, moitísimas gracias. Nada, seguimos, ahora sí vou para arriba, porque vou aproveitar. Isto probablemente vai a levar máis tempo, pero bueno, vou facer tempo como poida. Xa lle dixen a miña nai que hoxe chegaba tarde, o sea, que máis dá. Ahora temos un auditorio máis vacío, o sea, que se fago ridículo e con menos xente. Non sei canto tempo vai tardar a deliberación do jurado, pero vou vos dicindo que vou ir chamando as comparsas en orden de participación, para que estén aquí conmigo, para que despois, neste caso sí, o alcalde do Grove, José Noemí,
van a ser os que entreguen os premios ás 10 comparsas. As 3 primeiras sí que van ter unhas palabras para estar aquí falando conmigo, e as outras, bueno, pues tampouco temos máis tempo, vamos guai de timing, tampouco vamos a estrajalo ahora ao final. Así que non sei se, porque non teño retorno de nadie, non teño a nadie nin por arriba, o que sí, José, quedouche aquí un Cristo, tío. Quedouche aquí un Cristo. Eu non sei a que vas a chamar mañán, pero como cando viñen pola mañán non está, xuro. Como cando viñen pola mañán, todo recollido, todo limpo ahora. Pero bueno, mira, polo menos saliu todo ben. E vamos ben de tempo. Que hora é? Tedes hora aí? 12:20. Bueno, estamos ben, estamos ben. Vos sabedes máis menos canto vai tardar o jurado en volver de volta, pero tampouco va a estar aquí, o público non está entrejado. E o que decía, vou ir chamando, e así vou facendo tempo, vou ir chamando, non sei se están todas as comparsas ahora mismo aquí no auditorio, vou nas ir chamando por orden de actuación. Creo que son 2 integrantes de cada comparsa os que poden estar aquí comigo no auditorio para recibir o premio. Entonces, eu vou ir chamando que sea o que sea. A ver, os primeiros en actuar, vamos a ir facendo así un pequeno reconto, os primeiros en actuar hoxe foron os da Caldeirada. Non sei se temos algún integrante dos da Caldeirada que poda ir subindo pa aquí po escenario. Non temos a nadie, non temos a nadie da Caldeirada, non temos a nadie que queira falar. Joder, co guai que está o carnaval do Grove e deixadesme solo en riba do escenario. Nada. Os siguientes en actuar foron os de sempre. Hai 2 integrantes dos de sempre ou tampouco temos os de sempre aquí? Nada, os de sempre tampouco están. Ah, vale, perfecto, os de sempre sí que están. Vale, van entrando os de sempre. Despois dos de sempre actuaron Jana de Leria. Non sei se temos tamén 2 integrantes de Jana de Leria, 2 ou 1, que neste caso de os de sempre ven 1. Perfecto, fuerte aplauso para esta xente que o deixou todo hoxe en riba do escenario. Vale, síguenos faltando, vou preguntar por aquí atrás, polo que estáis, síguenos faltando os da Caldeirada, Despois de Jana de Leria estuveron os arrombados. Así que, por favor, arrombados al escenario. Que tal, grupo? Despois dos arrombados estuveron 90 integrantes das Mais Plus, pero ahora solo pedimos que este unha ou 2. Así que, por favor, integrantes das Mais Plus, por favor, al escenario de novo. Despois das Mais Plus había unha comparsa que debutaba hoxe, así que vamos a chamar esa comparsa debutante os Barallocas. Despois dos Barallocas viñeron os Últimos Samurais, 2 integrantes dos Últimos Samurais aquí ao escenario, un válenos tamén. Guille, llegas tarde, xa chegou Bruno antes. 2 integrantes dos Últimos Samurais, non temos tampouco os Últimos Samurais. Eu estou sin teléfono aquí arriba, non podo chamar a nadie, o sea que se alguén pode chamar a alguén dos da Caldeirada e dos Últimos Samurais, que os vaya chamando, que eu tampouco teño aquí leria para todo o día, Así que despois dos Últimos Samurais estuveron a tropa de Moncha Caralla. Por favor, un fuerte aplauso para a tropa. Non morden o resto de comparsas, podedes entrar tranquilas. Mira, os hace Guille de maestro de ceremonias. Podedes ir vindo. E así vamos rellenando minutos. A min isto me ven. O sea, vos vide pa aquí e poñedevos por aí, poñedevos cómodos. Despois da tropa estuvo con nos Leña Verde. Así que vamos a chamar tamén a 2 integrantes de Leña Verde. Aí está. E un fuerte aplauso para Leña Verde. Chicos, piden a Yuyos. Eu que queredes que vos diga?
Nada, non hai Yuyo, lo siento, tío. Nada, volvo o próximo carnaval. Seguro que se fai aquí, Pero vai sacando entradas pronto, que este ano acabaronse cedo. Despois de Leña Verde, os que fecharon o carnaval foron os da prensa. Así que, por favor, ahora sí vamos chamar os da prensa primeiro, que vayan entrando os da prensa. Porque ahora me dicen entre bambalinas que sí que xa temos por aquí un miembro dos da Caldeirada. Perfecto. Bravo, aplauso vos da Caldeirada. Faltan os da prensa, que temos tamén por aí... xa temos aquí os da prensa. Pois nada, non tengo retorno, sento dicirvos que non sei canto tardará o jurado en deliberar, pero vou aproveitar, antes de dar os premios, para agradecer a toda esa xente que estuvestedes aquí hoxe, toda esa xente que se levantou moi cedo por la mañán, ás 4 da mañán, para ir comprar unha entrada. Coidado que nin para ir a traballar van a esa hora. Quero agradecer a todos os que estades aquí, quero agradecer a toda esa xente que nos seguiu durante todo o tempo que durou esta gala a través de Todo Grove. Quero agradecer a Todo Grove por haber feito ese traballo increíble de retransmitir toda esta gala en directo. Como non, tamén quero agradecer a todo o personal técnico que está detrás do que non se ve. O sea, detrás do que non se ve hai moitísima xente traballando para que esta gala salga ben, salga en timing. Como non, tamén agradecer ao Concello do Grove por estas instalacións e por darlles a oportunidade de estar actuando aquí no auditorio. Pero antes de que demos ese merecido aplauso a toda esa xente que hoxe fixo posible esta edición que non sabemos se a 48, a 49 ou a 50. A ver se po ano que ven, se me volven chamar, sei que fecha estamos exactamente. Ai, Guillermo, ai, Guillermo. Mira, es que me liastes, tío. Pero bueno, en fin, estaba dicindo que antes de dar ese aplauso a toda esa xente que fixo posible que esta gala fose adiante, quería recoller o testigo de todas esas comparsas que fixeron un homenaje a unha persoa que xa non está, pero que estuvo sempre vinculada ao carnaval meco. Así que estes 2 anos de pandemia foron duros para moitísima xente se nos foi. Entonces, moitísima xente vinculada ao carnaval do Grove non pudo ver este ano especial, no que por fin temos as comparsas despois de tanto pedilo, mellor, peor ou como fose este ano que temos as comparsas aquí no auditorio. Hai xente que non pode ver, en este caso unha delas era Elba, vinculada ao carnaval, o entroido meco. Entonces, que vos parece si estén onde estén toda esa xente que se foi, lles dedicamos un minuto non de silencio, porque aquí estamos no carnaval do Grove, un minuto de aplausos fuertísimos para que estén onde estén, nos escoiten. Quero dicirvos que estén onde estén, estes aplausos son máis que merecidos. Para min foi un placer presentar esta primeira gala aquí no auditorio. Espero que haxa sido un placer aguantarme, pero que haxa sido un placer disfrutar destas 10 comparsas que se merecen un grandísimo e un calurosísimo aplauso, porque os artistas hoxe son estas 10 comparsas.
Espera, que non acaba aquí, isto trae máis sorpresas. In English or Spanish? Esta comparsa que ven esos nervios, todo moitos gritos, moitos nervios, pero bueno, aquí estamos y como dijo mi compañero, ganamos o perdemos, estamos felices de estar aquí. Muchas gracias. Fuerte aplauso para estes meniños. Non saben o que lles queda, porque que anos tedes, se non é moito preguntar, que anos tedes? 11 y los cumplí ayer. 11. ¡Feliz cumpleaños! Nunca te lo imaginaste, ¿eh? Moitas grazas. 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 En directo. Ella tiene, no sabes en directo. Tengo 7 años. Aquí hasta que cheje de esos que veñen por detrás, xa veredes. Enhorabuena por estar aquí neste primeiro carnaval, que disfrutedes. Vamos a seguir por aquí, tamén temos máis niños que seguro que nos contan. A ver, que cal das tres quere falar? Tú, contanos. Que me quede? Another voz. Suplicando, oye, cuidado, suplicando, que non é pedido. Aunque quedemos de primeira, vamos a pasar, claro que... Sempre pasalo ben disfrutar do carnaval. Moi ben, que vos queredes falar? Fuerte aplauso para estas pequenas monchas. Algunha de vos quere decir algo? Seguimos por ali porque vamos a parar por aquí. Non sabemos nada do resultado, verdad? O sea, eu sigo aquí. Si vedes que canso, avisado e me marcho, que eu tamén quero ir tomar unha cerveza a estes bares fantásticos que temos no Grove. Un paso adiante los de Leña Verde para seguir falando. Outro fuerte aplauso para os de Leña Verde. Ahora sí. Ahora podemos falar xa
porque o jurado xa non está aquí, o sea, calquera cousa que dijades non será tenida, non sei como din exactamente os americanos, pero bueno, que xa non é tida en conta. Así que valorade esta primeira actuación aquí no auditorio. A ver, foi un gustazo, a acústica é tremenda, tamén costou o que costou, non? Tamén se escoitara mal, mal asunto. Pero foi un gustazo, eu creo que a valoración, merda. A valoración, nada. A valoración terán que pasela os da limpeza mañán, o personal que veña a sacar a purpurina da moqueta e todo eso. Esa purpurina queda po ano que ven. Que dixan eles, a ver que tal. Nada máis, ojalá máis xente. Que iba ahora. Espera, non nos vida arriba, que vos deixo o micro aberto. Nada, Ro, dinos algo. Matou, era do telón. Era do telón. Vai ser un telón para que vos sorprendades cando estamos... Perdón. No, dille, dalle. Ahora mismo molaba unha pantalla ali na porta, como nos dixeron que iban a poñer unha pantalla na porta coas carpas, porque ahora mismo os integrantes das comparsas están así alrededor mirando nun móvil en YouTube. É unha imagen un pouco triste. A ver se po ano pode ser unha pantalliña aí fora, como xa iba a despoñer e non puxestedes. Todas estas cousas, lógicamente, son cousas que hai que apuntar e mellorar de cara ao ano que ven, pero... Bueno, claro, sí, sin duda. Xa estaban apuntadas. Hostia, esto de abrir o micro vai me costar caro, Nada, seguimos sin saber nada do jurado, non se pronuncia. Que iba a dicirvos unha cousa, porque, vale, sí, evidentemente do telón, para mí é super cómodo que estedes sin telón, porque facedes un pouco así, si podo estar en comunicación directa con vos, a verdad que me é cómodo. Para ti sí, pero... Xo sei, eu que sei, hai que romper unha vara así. Pero bueno, sí, o telón queda aí. A ver se para a próxima partida forramos un telonsiño. Vale. Bueno, apuntado queda, vamos a seguir. Quen quere falar, porque ahora xa non sei se seguir pa lá ou se marchar pa casa. Así vos lo dijo, así de claro, porque seguimos sin saber resultados das comparsas. Vou empezar por alá. Ahora, vou ir de alá pa cá. No, vou ir por aquí, vou ir outra vez cos de sempre. Tú non querías hablar, verdad? No, bueno, é o que hai. Eu non quería... No, sí, yo quería presentar, me hacía ilusión. Contame, como foi a experiencia? A ver, a experiencia do pabillón aquí é un gran cambio. Creo que pouco a pouco vais ir aproveitando o tema da acústica e todo para mellorar. E, bueno, ilusión de empezar en vez do pabillón aquí, bueno, o mellor posible. Un fuerte aplauso vos de sempre. 10 minutos. Yo creo que lo escuchó todo el mundo. Sube, baixa, caenchos, tornillos. ¿Cómo es? Todo ve, solo hay obras a medio. Mediante lo quiso ser un sinsentido y que estuviera chuco de baixo metido.
Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal, Marco? ¿Estás en directo? Esta telenovela vibro, canto bellas, vai por en batallas y andamos. Seguro que sei nicho de mellor horario que a furgo de chegaban estes resultados tan ansiados que levamos moitas horas esperando. Vou ir de atrás para diante, lógicamente. Quero chamar, porque van a entregar os premios, José Cacabelos, alcalde do Grove. Un fuerte aplauso para él. Si no me equivoco, entregaba contigo Noemí, ¿verdad? ¿O no? Ah, vale, Noemí, outro fuerte aplauso para Noemí, por favor. Voume apartar. Vouno decir unha vez sola porque van a entregar eles todos os premios, non vou decir entrega premio, que é lo mítico de las galas. No, entregan os premios Noemí e José. Así que, despois de devolverdes o micro, coas tres primeiras sí que poden decir algo, ainda que xa o dixeron agora, pero bueno. En 10ª posición desta edición do Carnaval do Grove 2023, un fuerte aplauso para os da Caldeirada. Vale, cando recibale do diploma, vamos a centro, así pode el fotógrafo sacarvos unha foto, sonreíde, estades guapos. Isto é para a posteridade, é o primeiro ano que se fai o Festival de Comparsas no Auditorio. Continuamos. En 9ª posición, os da prensa. En 8ª, un fuerte aplauso para os de sempre. En 7ª posición, vamos a darlle un fuertísimo aplauso ás Máis Plus. En 6ª posición, os últimos samuráis.
En quinto puesto, un fuerte aplauso para os que debutaban, os Barallocas. Ahora sí, ahora empeza o top 4. Ahora, cuidado que isto vai ser duro. Vai ser duro para min. Porque en cuarta posición, os Arrombados. Que se escoite o auditorio. Vale, ahora sí. Entramos no top 3. Me pasáis el micro, porfa, chicos. Porque este sí que vamos a deixar que digan unhas palabras. E a que Jane vai poder subir o resto da comparsa aquí ao escenario. No, máis merda xa non vai haber, o sea que... a que Jane pode subir a comparsa inteira a festejar esa bandeira. Entonces, vamos a decir quen acaba este festival de comparsas do 2023 en terceira posición, que son Leña Verde. Chicos, sé que xa estades cansados de falar, pero despois deste resultado, ahora sí, dadelle gracias a quen queirades, auditorio voso. Moitas gracias a todos por vir, un ano máis. Por nosos compañeiros que non poderon entrar, isto vai por vos. Ahora sí, Ahora cando dixo o segundo, sabe de saber quen é o primeiro. Pero eu máis non fago. Así que, este ano, como segundos do Festival de Comparsas do Grove, a tropa de Moncha Caralla! Chicas, tedes a responsabilidade, un gran poder conlleva unha gran responsabilidade. En este caso, tedes a oportunidade de darlle as gracias a todo o auditorio do Grove. Gracias por facernos este regalo. As que non pudieron entrar, moitas grazas por estar observando como collemos o noso premio. ¡Fuerte aplauso! E ahora sí, xa sabemos quenes ganaron. Revalidan título do 2020 no 2023, Jana de Leria! ¿Qué? Acerté. ¿En qué? Con Jana de Leria. Acerté, primero, segundo. E terceiro. Os nosos... ¿Contentos? Sí, más o menos, era como... Contentos co resultado do que foi a gala en sí. Antes de que abandonedes o auditorio, démoslle uns minutos, démoslle unhas palabras a todos os que ganaron.
Thank you.